Respetar todas as linguas do mundo. Poder impartir as matemáticas na miña lingua. Que se respete a lingua que eu falo. Que non pensen que son bruta por falar con sesión regeada. Poder traballar en galego. Que cando chame a gas natural me atendan e me manden as facturas en galego. Que Inditex faga publicidade en galego. Aprender física en galego. Poder ler en galego nos cuadros de lama. Padlingüística é que os meus nenos reciban as clases en galego. Poder ver filmes en galego no cinema. Que me contesten en galego no Corte Inglés. Ir ás rebaixas en galego. Poder ler a etiquetaxe das prendas en galego. Quero que os xogadores do Deportivo falen galego. E os docentes tamén. Recibir facturas en galego. Defender a nosa lingua como se fose unha máis das nosas propiedades. Poder dicir cartas sen problema. Traducir a Eutropio en galego. Fomentar a lectura dos textos clásicos en galego, especialmente aqueles textos de traxedia, para que os alumnos non só podan lelos, sino tamén representalos. A ver se a facultade cambia os programas de segundo de bacharelato para poder facelo. Que me atendan en galego cando chamo ao centro de saúde. Promocionar a música galega. Recibir as facturas en galego. Que se respete a lingua que eu falo. Explicar a química en galego. E tamén a física. Que non me traduzan o café con leite. Eu o que quero é que non me traduzan cando falo en galego. Se pido un café con leite, que non me pregunten, con leche? A hostelería necesita apostar polo galego, as cartas en galego e toda a publicidade en galego. Fomentar a lectura en galego, en infantil e juvenil, sobre todo. Poder informarme do que pasa no mundo en galego. Poder dispoñer de materiais didácticos para o ciclo en galego. Que me atendan en galego cada vez que chamo a xunta. Que Rianxo nunca sexa Rianxo. Fomentar